Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe no noso tempo de conversa recibimos a Martiño Noriega, coordinador nacional de ANOVA e alcalde de Teo. A formación que lidera Xosé Manuel Beiras celebra dentro duns días a súa segunda Asamblea Nacional, a que chega en un momento de gran división. Señor Noriega, moitísimas grazas por aceptar, como sempre, o convite que lle fai Correo Televisión. Un placer, moi boas. Gustaríame empezar falando desa Asamblea que se celebra a vindeira semana. De verdade cree que é posible que ANOVA remate máis unida do que está neste momento? Eu coido que o reto de ANOVA, por decirlo de alguma maneira ou simplificalo, é, como din as vellas da miña aldea, é determinar, non? É dicir, ANOVA ten que determinar, ten que pechar un ciclo de configuración que dura 2 anos, que comezou nun momento histórico que é o que estamos a vivir, e que no fondo bebía dunha demanda, é dicir, a andaina de ANOVA non é circunstancial, é dicir, ANOVA autoexíxese ser unha formación diferente, que poña en marcha mecanismos de participación diferentes, que faga unha relectura do nacionalismo galego e que aporte en clave de país ese gran bloque que se está configurando no campo da esquerda en defensa da xente do común, da maioría social que está a ser agredida, non? E ser un reto moi importante, que tivo momentos positivos, configuracións de alternativas electorales como AGE, xeramos espacios de representación, incluso ahora a aportación que está vendo as mareas, non? O que pasa é que a ANOVA, máis alá da cuestión de unidade ou non, o que ten que definir é que proxecto político quere, e ten que decidir se quere facer unha volta ao pasado, por decirlo de alguna maneira, a entender pois a cuestión identitaria en clave máis esencialista, máis aillada, ou si que quere seguir camiñando e polo menos ser coherente co que dixo ser. Cando en ANOVA se fala de división, eu falo de debate. Cando en ANOVA se fala de loitas de poder, eu falo de proxectos políticos. E todos son lexítimos. O que pasa é que eu fago unha lectura, eu o meu teño claro, e eu creo que colectivamente moitos o teñen claro. Se no seu momento fixemos o que fixemos, non foi para adoptar unha posición de forza e volver á casa matriz, senón porque entendíamos que a sociedade estaba demandando e que había que facer unha relectura e que había que facer esa aposta. E entón, aí é cando confrontas proxectos políticos, e non o mides tanto en clave de unidade ou non, sino en clave de debate sinceiro e de poder cohabitar e de poder convivir. E eu creo que a ANOVA o que ten que facer é determinar. Pero dende fora parece que esas diferenzas non teñen solución, non? Creo que a percepción que hai dende fora de ANOVA, non? Que os proxectos son moi claros e moi distintos. Eu creo que poderían telas se houbera unha cohabitación no sentido de que pues, as maneiras de entendelo non se fixeran excluintes, por decirlo de alguna maneira, non? Eu nunca utilicei unha terminoloxía excluinte. Por exemplo, cando a ANOVA decide reeditar a súa aposta por AGE en Europa e aposta por Lidia Senra, eu volvo a escoitar dentro da ANOVA cousas que escoitei no seu momento no BNG e digo, pero para isto iniciamos un camiño? Non, claro que o iniciamos. A ANOVA está facendo cousas moi positivas, non? Entón, a veces dache a sensación de volver a escoitar cousas que xa viñas escoitando, sobre todo dende a concepción do nacionalismo, dende a concepción que eu digo que é unha concepción que é lexítima pero que está superada. Ese nacionalismo enrocado ou esencialista, eu creo que agora a función do nacionalismo ven a ser un pouco a que tivo o Partido Galeguista nos anos 30, que no seu momento tivo un forte debate e acabou decantándose por ir na Fronte Popular porque quería colocar o discurso do país nesa frente de esquerdas e de aquelo saiu que teñamos un estatus de nacionalidade histórica no conxunto do Estado, non? E tuvo un gran debate. A ANOVA tamén está nese debate, non? Hai posicións que se entenden de parte, partidarias, de que o nacionalismo ten que ter pois, uns marcos establecidos, hai outros que entendemos que o momento da mestizaxe, o momento de aportar, de que os homes e mulleres da ANOVA aporten, pois a un novo campo que está vendo e que a cidadanía demanda novas formas de representación, de comunicación e que hai un par de anos era máis sinxela porque eran coalicións partidarias, pero que agora ten máis complexidade porque agora a xente, cidadanía non organizada partidariamente tamén quere participar. E aí a ANOVA ten que estar á altura da coherencia, ou polo menos intentalo. Claro, eu non sei se son reconducibles, o que está claramente en riba da mesa que son proxectos políticos definidos. A veces, cando se reduce isto de loitas de poder, non. A ANOVA non existe loita de poder porque non hai poder que repartir, nin institucional, nin económico, nin, é dicir, hai proxectos políticos que confrontar e non son menores nun momento como o de hoxe. E a vostede non lle resulta frustrante a nivel persoal todo este tempo vostede de debate, eu digo de diferenzas marcadas e de friccións nunha organización que leva tan pouco tempo de andaina en solitario?
pero eu coido que a peaxe que teñen que pagar todas as organizacións que se din novas na maneira de facer. Porque no fondo non hai tabula rasa, quero decir, cando empezas a operar así todos arrastramos o pasado. E quen se diga que unha formación inmaculada na práctica está a mentir, porque no fondo o que está é a intentar ser diferente. E no fondo todo o mundo arrastra as súas visións políticas. Entón, eu creo que o que diferencia agora as formacións políticas que se din novas, que queren facer política de maneira diferente, é que o intentan. Outra cousa é que o consigan. Hai outras formacións políticas que decidiron que non o queren nin intentar, non? E aí, bueno, por que o intentas? Porque o momento de emerxencia, eu sempre digo, neste momento de emerxencia, temos que estar por riba das miserias partidarias. E claro, eso xa xenera nunha dinámica partidaria unha confrontación, porque hai moita xente que pode utilizar a terminoloxía de patriotismo de partido, pero que se escoitas a xente, se escoitas a Juan Pueblo, como digo eu, a xente o que demanda é que baixe un programa pois da esquerda social e poida haber colaboración, que nós podamos aportar o que somos, nacionalistas galegos, a ese lugar, e novas maneiras de participar, listas abertas, posibilidade de non aparataxes de partidos, ese tipo de cuestións, non? E logo a nós como nacionalistas nos demandan, oye, tedes que cooperar cos federalistas que respeten o dereito de Galiza a decidir, e tedes que intentalo. Eso é como rock and roll, é moi esforzado, pero que no fondo é o que está a demandar a xente. O outro que é, pois quedome nunha posición partidaria, teño a miña cuota de representación, non xogo ningún risco, manteño o discurso inmaculado, e non poño enriba da mesa o que nos une, é dicir, poño sempre enriba da mesa o que nos separa. Eu aí non quero xogar, porque senón non estaría nesta aventura. Que é duro, pero que eu creo que é consustancial o momento. É dicir, é o momento que nos tocou vivir, e témolo que vivir. Non se lle pasou entón pola cabeza tirar a toalla e decir, bueno, aí vos quedades, entendede vos como apoidades. Supoño que en algún momento... Bueno, no seu momento fixen unha marcha durante unha temporada porque non quería avalar determinadas liñas que se estaban a marcar, non? Non teño ningún apego, eu sempre digo, non hai reparto de poder porque non hai poder que repartir. É dicir, non hai retribucións nin económicas, nin representación institucional. O que hai é algo polo que debatir, ou polo que dialogar, que son as ideas e os proxectos. E iso sí que é moi importante en estes momentos. Bueno, non é doado. Eu o que vivín estes últimos 2 anos e medio non o vivín nos 18 anteriores nos que exercín a medicina, pero sempre tive militancia política, porque o momento tampouco é doado. E se somos conscientes, vivimos no entorno no que vivimos, e a situación social só hai que mirala en estes momentos. Xente empobrecida, xente que as súas condicións de vida diminuíron moito, servicios públicos tocados, o feito de poder traballar non che garantiza poder vivir con dignidade, e un modelo que nos levaron de competitividade e de devaluación que no fondo nos empobreceu moito como sociedade, non? E a min cando se me di eso de, bueno, que hai brotes verdes, pa que? É dicir, non imos a recuperar os niveis de vida que tiñamos hai uns anos porque truxeronnos aquí conscientemente para ser competitivos no fondo é chegar a isto que decía, non poder que o traballo non che garantice vivir con dignidade, e en esas estamos. Entón, con ese entorno, é dicir, eu creo que políticamente temos que ser responsables e temos que ser xenerosos, pero logo aí, claro, entran as prácticas de cada quen en moitas décadas de historia e moita concepción partidaria e no fondo, se hai debate nunha comunidade de veciños, como non vai haber nos partidos políticos. Hai moito que non fala en persoa, digo, con Mario López Rico, con Luis Seiré, xente da corrente crítica de Anova. Eu o que é un trato correcto e cordial non o perdín nunca, non? O que é un diálogo profundo, a verdade é que un ten que economizar enerxías, porque se é por ir, se hai que ir, vaise por algo, pero ir por ir, como diría outro, en ese sentido, quero decir que eu, a miña educación é a de intentar sempre poñerme, e sobre todo no debate político, no lugar das outras persoas. E máis se somos compañeiros, xa non só de partido, é dicir, podemos vivir en diferentes casas, con estos compañeros ou con outros, e compartir a mesma viaxe, pero hai que poñerse nos lugares dos outros, non? Claro, cando hai un momento que se traspasan determinadas liñas vermellas na que por defender aquelas cousas nas que crees rapidamente eres alcumao das mesmas cousas que escoitabas hai 3 anos, diste, home,
É dicir, até aquí chegamos e eu creo que os proxectos hai que definilos e eu hai lugares que non vou a visitar e por eso que nunca perdín a relación, pero tamén é certo que os proxectos polo menos defendidos están definidos. Bueno, de cara ás municipais, na esquerda está todo por decidir, o Todo. PSD está organizando as súas primarias, que vai haber en diferentes puntos de Galicia, o BNG está cas súas asembleas cidadás, abertas á cidadanía, quero dicir, pero ca idea de concorrer a esas municipais en solitario, en Ague e Anova están ca idea de ir cas mareas cidadás. Esa é a súa idea, pero está todo verde non, verdísimo, non? Nadie ten a fórmula da Coca-Cola. Bueno, eu creo que o momento, eu falo do proceso. É dicir, e o proceso noso tamén o temos impulsado. A que no seu momento foi unha coalición que sintonizou con ese proceso que está en marcha. Que é ese proceso? É a xente do común que sabe que este modelo non é un modelo para vivir con dignidade, que está sendo agredida e que está na búsqueda dun novo modelo sociopolítico e que moitas veces o fai por ensayo e erro, pero que claramente o identifica. É dicir, eso está xerando unha confrontación. No Estado hai posicións inmobilistas que se están enrocando e que están movéndose. A monarquía cambia de cara, pero non cambia a monarquía. O PSOE cambia de cara, pero non cambia de políticas. Pero claramente é unha reacción a iso. Eu sempre digo, aquí hai un risco que os poderes establecidos fan unha renovación contractual unilateral por 2 décadas e sigamos igual, se a esquerda non chega a entender o momento. E iso que significa? E a entenderse tamén entre ela, non? E a entenderse, e a non atomizarse, e a entenderse máis alá da posición partidaria. Pois vexo francamente complicado. É complicado, pero que non hai outra. Ti escoitas a xente e non hai outra. É dicir, a xente demandache, oye, ti eres un home de esquerda? Sí. Eres nacionalista? Sí. Defende a túa posición, pero será dun espazo de traballo onde nos podamos sentir representados todos. Dinllo na rúa, por exemplo, a vostede? Sí, eu escoito moito. Será dun espazo de traballo. Non ten que ser no mesmo partido, é que a veces se confunden as cousas, non? E a xente identifica onde pode estar ese espazo de traballo. Aí, en ese sentido, a Ague xa fixo unha aposta no seu momento, a Nova tamén, e agora sigue a facer. Por que? Porque vemos que, sobre todo nas cidades, hai ese movimento cidadán que vivía de costas institucións e agora quere participar. E que tamén apoiou a Ague, sigue apoiando, ou apoiou outras fórmulas políticas, como pode ser Podemos, pero que está aí. É dicir, non queremos ese modelo, queremos construir algo novo. Claro, é moi complexo. Pero pode ser que parece que queren tutelar a eses cidadáns. Bueno, ese é un risco, pero aí é onde os partidos teñen que ter xenerosidade e teñen que ter polo menos a vocación de entender que o principio e o fin do proceso non son eles, que eles poden ser unha parte, aportar, pero non tutelar. Eso é tamén un concepto que moitas veces se aplicou por determinada cultura da esquerda, que entendía solo esa suma de apoios tutelando, senón non valía. Eu creo que agora o rol é outro. É dicir, o rol é buscar un equilibrio. Os partidos non poden tutelar a cidadanía organizada de movimentos sociais, non pode vivir na perpetua desconfianza cos partidos. Hai que establecer un gran bloque e aí cooperar. Agora, que é doado? Non é doado. Non é doado. Pero eu estou convencido de que hai esa demanda. É dicir, que hai unha marea cidadán, e non o falo polos nomes das mareas, que teñen múltiples nomes, sí, que está demandando iso. Ao mellor non o pode xetivar, pero que está demandando iso. E, por exemplo, vostede como persoalmente, como cree que se debería facer? Pois en cada cidade, cada un pouco a súa maneira, segundo as circunstancias, partidos con cidades... Todos teñen un común denominador. A veces, cando se lles acusa a todos estes movimentos de cantonalismo, e eu teño escoitado a Xavier Benzo, non o comparto, pero todos teñen un común denominador. Xente que quere novas formas de representación, xente que quere participar, xente que pode estar de acordo nun mínimo programa de cuestións básicas nos concellos e xente que quere rematar con esta sensación que eu chamo sensación de náusea, que vivimos nas grandes cidades do país, en Compostela, 3 alcaldes nunha legislatura, con goberno ahora que está constituído por concelleiros que non foron eleitos, esta sensación que hai de inestabilidade en Ourense, en Lugo, é dicir, esta sensación. Agora, como se debe facer? Pois debese facer en torno a un programa e en torno a unhas liñas dun campo. Pois chegar a ese programa xa é complicado, non? Bueno, creo que aí non é tan difícil. A min, ás veces, faime gracia escoitar eso do programa nacionalista. É dicir, vamos a ver, un programa para unha cidade ou para un concello, un programa sobre democratización da vida cidadán no concello, sobre prestación de servicios con transparencia, sobre orzamentos participativos, participación, sobre
aqueles recursos nosos, como pode ser pois, o recurso da auga, poder municipalizarlos ou prestalos directamente, sin ter que pasar por intermediarios, sobre ética, sobre transparencia, é dicir, As cousas básicas cree que se poden pactar sen problema. Eu coido que con moita xente, non só de movimentos partidarios, sino de cidadanía, eu creo que nos poñemos de acordo, O problema moitas veces non é eso. E logo, un método de participación, pois unhas primarias abertas, a cidadanía, un método de participación e unha mínima conexión. Claro, un candidato atractivo tamén. Que poida ser atractivo para a cidadanía, unha candidata. Candidato ou candidata, obviamente. Unha candidata, sí. E tamén exercer eso que se di de... Eu entendo que as referencialidades son importantes, Todos vemos exemplos, todos vemos o tirón de Xosé Manuel Beiras, vemos o tirón de Ada Colau, vemos o tirón de Pablo Iglesias, vemos o tirón de Alberto Garzón, todos os comprobamos aquí. Tamén é certo que con iso só non chega, Ou tes alguén que te apoie a nivel cidadán e unha masa social e uns liderados colectivos ou non chega, porque o momento é moi complicado. Todos estes movimentos vanse ter que enfrontar a cousas moi duras, a unha reforma da administración local que limita as competencias e a uns corsés que se están poñendo os concellos que acaban cos espacios de liberdade. E entón, aí, como non teñas apoio social e non teñas unha masa, pola cara bonita non cambias as cousas. Bueno, vostede ten dito por activa e por pasiva que non será candidato á alcaldía de Santiago. Veces, tantísimas veces aquí, non hai demasiado tempo. Supoño que llo siguen pedindo. Na rúa, por exemplo. Dígame a verdade, porque xa que... Bueno, é unha cuestión que está sempre permanentemente en riba da mesa. Como estivo outras cuestións, como pudo ser a candidatura europea, de AGE e outras cuestións. Eu cohabito con iso con absoluta normalidade, non? Si que teño unha posición persoal fixada que a que ti dis e que intento sempre conciliar cas colectivas. E ata agora o conseguín e agardo poder seguirlo facendo. Evidentemente as situacións varían cada mes, pero a miña posición persoal está fixada con moitas razóns. É dicir, eu rematei un ciclo no Concello de Teo, na administración local, que para min tuvo un retorno persoal moi grande, pero entendo que debo pechar ese ciclo e que debo aportar en outros eidos que non ten por que ser o institucional. Porque aquí só se pensa que a política é facela nas institucións, e en estes momentos podela facer en moitos espazos tamén, e de referencialidade social, incluso colocando discurso, colocando mensaxe. Bueno, pero a xente non me cree cando digo, e todos te miran con cara de cale o seu plan, e a donde vai a ir, e eu non teño plan. E cando digo vivo no carpe diem, que non teño plan, bueno, teño sensacións. Bueno, pero quedan 8 meses, e se é certo... A veces fago bromas, é que me vou a exiliar, a exercer a medicina ao Caurel, é que vou a montar un bar, e todo o mundo me mira con gracia, pero no fondo... Bueno, pero en 8 meses pode ser que nun momento dado se deixe convencer. Se houbera o mellor pois unha candidatura... A miña posición persoal non está predisposta a iso. O teño que decir con sinceridade. Logo que poida pasar, polo menos a mí gustame marcala porque é o que lle digo a todo o mundo, con sinceridade. Logo hai unhas eleccións xerais despois das municipais. Hai eleccións que non paran, menudo rodopío, Continuamente. E aí tamén podería estar Martiño Noriega, non? Dicía hai uns meses Xosé Manuel Beiras sentado nesa mesma cadeira, dicía que estaba vostede chamado a desempeñar un rol político a nivel galego, a nivel nacional, non dicía el. Bueno, Martiño Noriega candidato nunhas eleccións xerais podería ser unha opción. Eu coido que vai a ser un momento moi importante e eu coido que máis que falar das persoas que poden estar ali, sí que o nacionalismo galego e a nova ten o reto do que falábamos antes do Partido Galeguista no seu momento, non? De si somos capaces de abrir un novo espacio no conxunto do Estado e nunhas eleccións somos capaces de vencer o bipartidismo. Eso só se pode conseguir entre as expresións identitarias da península e as esquerdas federales, os movimentos novos que están emerxendo. É dicir, eu falo nunha gran coalición. Eu coido que aí o país ten que ter unha voz e Galiza ten que ter unha voz e iso é o máis importante. Logo as caras se chegarán, pero iso é o máis importante. Bueno, volvendo ao tema eu sei que teño moito desapego a todas estas historias, bueno, pero no fondo, a veces non sei se xa é unha posición personal para oxigenarme, porque necesito saber que sempre podo marchar, porque senón non vivo con tranquilidade. Pero bueno, é que o tempo dirá. É que eu digoche con sinceridade, non sabemos o que vai pasar en 2 meses. O que está acontecendo estes 2 anos e medio a nivel social, a nivel económico, a nivel político, non son os tempos do que acontecía hai 10 anos, nos que as cuestións parecía que iban a outro ritmo.
A veces Xosé Manuel Beiras di, nos momentos de crise, a percepción do que acontece é moito máis rápida e máis variable, pero iso ten que ver cos momentos de crise. É como ca idade da xente, cando maior te faz, maior tes a sensación de que o tempo pasa máis deprisa. E un ano, cando eres novo, sempre parece un mundo. Pois o mesmo está pasando ca crise cos tempos políticos. Estamos todos instalados nun momento no que verdadeiramente eu creo que facer plans e xogar a estrategia, como se xogaba anteriormente políticamente, é xogar a perder o tempo. Bueno, volvendo ao tema da Asamblea, Cerna, a corrente crítica de Anova, dicía esta semana que cree que a formación como tal non debe concorrer ás municipais, nin en solitario, nin nunha coalición, senón deixarlle o protagonismo ás mareas. A vostede, iso que lle parece? Eu creo que é un debate ficticio. En que sentido? Que Anova ten fixado posición como coordinadora a favor de participar nas candidaturas populares, co cal está mandando unha mensaxe, hai que estar por riba da posición partidaria. Unha vez dito isto, a Nova operará en ese campo con absoluta xenerosidade, pero tampouco é o mismo as dinámicas que se poden dar a nivel das cidades como as dinámicas que se poden dar no espazo rural. Polo tanto, como decía o ciclista, imos indo, imos vendo. Hai vocación de participar de todas as candidaturas populares e de acumulación de forzas. Non hai ningún interese en participar coa marca. Pero o tempo tamén dirá cales son as circunstancias, non? E eu coido que ese debate é ficticio porque eu coido que aí sí que a Nova maioritariamente está volcada en candidaturas, chámense Mareas nas cidades, chámense Ourense en Común, ou en candidaturas que se podan dar en concellos máis semirurais ou rurais, non? E, polo tanto, non creo que aí haxa grandes diferencias. Está Xosé Manuel Beiras un pouco delicado de saúde, está rebaixando a súa actividade, vostede o seu eterno delfín, pois todo parece... Como eterno desamor, todo parece indicar... Todo ten data de caducidade. Todo parece indicar que acabará sendo... Si non que yo pregunten ao príncipe Carlos en Inglaterra. A ver, non me interrumpa. Todo parece indicar que acabará sendo vostede o voceiro nacional de Anova. Bueno, isto... Pois eu, por unha parte, é certo que Xosé Manuel ten a intención de modular as súas enerxías. É certo, e eu o digo como médico, é dicir, que pudo haber algún evento que indique iso na saúde de Xosé Manuel, pero que a saúde de Xosé Manuel a día de hoxe é boa. É dicir, é a mesma que era hai un ano, pero tamén é certo que o nivel de exigencia con Xosé Manuel non pode ser o destes últimos 2-3 anos, porque foi terrible, é dicir, non o tería aturado nunha persoa de 25 anos. Entón, el ten a vocación de ir modulando e de ir dando pasos a cara a iso que el chama portavocías, colexiadas, liderazgos colectivos, e que todos chamamos así, non? E aí eu non vou a fuxir do meu rol, nunca o fixen, pero entendo que tamén pode haber outros compañeros e compañeras que xoguen ese rol, e os hai en estes momentos, en Anova e nese espazo. E entón, o tempo dirá, eu seguirei aportando de onde sexa, dende esa posición que ti decías ou dende outra. Eu, a día de hoxe, non fillo a miña cuestión personal a cuestións orgánicas ou partidarias, porque se estamos falando de mareas, de candidaturas populares... É un pouco contradictorio, non? Home, eu, as miserias partidarias ou das cuestións orgánicas, estou xa moi lonxe, que me sinto mentalmente lonxe delas. Entón, aportaré de onde poda aportar, pero incluso os procesos de participación poden traer sorpresas e podemos estar falando en outro tempo de outros roles e sin dramatismos. A Nova, a día de hoxe, rematou o seu proceso para candidatarse a coordinadora nacional, que son 75 homes e mulleres, con corrección de xénero, 50-50, e hai candidatadas 174 persoas. É un proceso que, en teoría, está enunciado como de listas abertas. Pode pasar de todo, e as vontades da xente e da organización son moi diversas, moitas veces dos perfiles que nos marcamos nós. Bueno, por seguir con outras cuestións, porque o tempo avanza, gustaríame preguntarlle por outra noticia da semana, o atentado contra a Casa Consistorial de Baralla, que a delegación do goberno cree que puido ser obra de Resistencia Galega. Non cree que estivo torpe, ague ou non condenar esa acción? Eu creo que ao mellor non se mediron ben os tempos, pero por unha banda eu son dos absolutamente convencidos que non hai ninguna distorsión na posición do espazo AGE, e falo de Anova e falo de Esquerda Unida no que ven sendo unha condea de actos violentos desta natureza.
outras veces é a sensación de instrumentalización que se fan dende os grandes partidos deste tipo de actos, que parece que o máis interesante é connotar ou sembrar dúbidas sobre a resposta das forzas políticas que condenar os actos violentos en sí. Eso dio polo PP e PSOE ou solo polo PP? Fundamentalmente polo PP, a veces tamén a complicidade do PSOE, non? Eu aquel día saía do Concello, non sabía o que acontecera na dinámica parlamentaria, chamoume unha axencia de noticias, e dixen que a Nova nos seus principios e nos seus estatutos rexeita a violencia como método para conquerir fines políticos e que, como tanto, hai que facer un rexeitamento claro. E dito isto, tamén dixen, tamén me molesta e tamén a veces rexeitamos a instrumentalización que se fai de outras forzas políticas sobre este tipo de cuestións. Non sabía nada dos tempos da coalición, porque un vive, decir, estaba co día local. Bueno, todo iso xa trouxo interpretacións sobre se a posición de Martiño era unha, a posición de Yolanda é outra. É dicir, eu, personalmente, con Yolanda teño unha sintonía absoluta. Nunca hai posicións diverxentes. Eu creo que coincidimos no común, e en este caso non teño absolutamente ningunha dúbida, pero ningunha, Ademais, a relación é excelente. Pero a veces ves esta instrumentalización moitas veces pola cuestión e tamén ese ambiente enrarecido. Esos actos non son asumibles. É dicir, eu coido que a pesar da situación que está vendo, a pesar das provocacións que poida haber, incluso dende cargos institucionais como pudo ser o alcalde de Baralla, falando da memoria histórica, falando dos represaliados, nada xustifica unha actitud violenta, porque no fondo, cando faz ese tipo de accións, estás atacando unha casa consistorial que é do conxunto da cidadanía, non é dunha persoa, non é propiedade dunha persoa, e estás rompendo un pouco as regras de xogo democrático, non? Pero, bueno, eu por clarexar. O que levo dicindo, eu vou facer 40 anos, teño 39, dende que participei en política, o posicionamento foi sempre nidio. Tamén é certo que ás veces, a min dame a sensación de que se ha utilizado como unha pantalla, e unha pantalla a quen lle interese, e estou falando claramente do Partido Popular e do Partido Socialista. Pero por eso falaba eu de torpeza, porque din, ou se decía, non queremos entrar no xogo do PP, dicía exactamente Yolanda Díaz, pero parece que sí, efectivamente, entran o trapo, non? Sí, sobre todo cando falamos de resistencia galega, sempre queda a dúbida, non sempre queda a dúbida, ao final, non? Por iso decía eu, falaba de torpeza. Bueno, que eu creo que hai un interese tamén en dibuixar por parte da delegación, detrás de todo ese tipo de actos violentos, unha criminalización non tanto de posicións violentas que hai que rexeitar sempre, como moitas veces de posicionamentos ideolóxicos. E o digo así de claro, é dicir, e a veces entramos nesta cuestión que se ten entrado a nivel de Estado de todo seta, no momento en que tes posicións diferentes, e tamén parece que aquí moitas veces non se criminalizan cuestións que hai que criminalizar, como é a violencia, senón tamén posicións políticas. Eu teño escoitado ao delegado do goberno determinadas insinuacións respecto incluso a compañeros de outras forzas políticas como do BNG ou tal, que a mí me molestan, porque coñezo dende hai moitos anos a posición personal e unha posición que sempre se desmarcou dese tipo de cuestións. Entón aí é cando ti dis, está vendo instrumentalización, e está aí un interese, e isto tampouco pode ser. No, e é cando se rompe un pouco un consenso que deberá ser un consenso básico das forzas políticas, de onde están os límites. E tamén nun momento moi sensible, onde están as sensibilidades, no? Porque tamén podemos falar, eu estou por poñerme a condenar todos os días as cousas que me molestan moito. A violencia é unha delas, pero tamén moitas veces son as medidas de goberno, moléstame o das tarxetas de Caja Madrid. A quen non? Claro, pero eso tamén, as noticias destes días, dos usos das tarxetas opacas das caixas, que non quero pensar que acontecería nas nosas extintas caixas, que algún día o mellor tamén se saberá, pareceme obscenidade de barra libre. A min eso xenérame violencia interna, intento leválas polo carreiro personal, pero a veces diste, bueno, fungueirazos con eles. Bueno, temos pouco tempo, así que lle fago preguntas rápidas e respostas breves. Vale. No PP din que Ague é a responsable do nivel de crispación que se vive na Cámara. A vostede incomoda o ver este intercambio de insultos, de xestos broncos? Isto vostede como o leva? Eu o levo como unha traducción do que acontece na sociedade. A min o que me incomoda son as políticas do Partido Popular, que conscientemente son as políticas que nos están levando a lugares de empobrecemento.
e o fan ca máxima hipocresía e quédanse nas formas británicas. É dicir, incomódame ver a xente do meu entorno que tiña traballos estables e non o teñen. Incomódame ver a xente que a día de hoxe traballa 3 meses ao ano facendo sustitucións de verano e non teñen para vivir. Incomódame ver deteriorar os servicios públicos. Incomódame a corrupción estrutural. Entón, a veces... Que un diputado insulte a outro, fea, choni, fascista, eso non lle parece incómodo? A min non lle disgusta, vamos. Eu prefería que eso non acontecese. De todas maneiras, non é unilateral. É dicir, hai un contexto de políticas moi fastidiadas, hai unha traducción a xente e logo hai un reparto de responsabilidades. A min que o dixen intercambio, de feito. Moitas veces hai unha criminalización unilateral cando teño visto actitudes de provocación de quen está tomando as decisións políticas, de quen ten a responsabilidade de goberno, porque moitas veces alguén pode facer deixación de funcións e aí Feijóo exerce, eu sempre o digo, de Feijódini. É dicir, pero ten ele a responsabilidade de goberno e ele ampara determinadas medidas que se están adoptando e ele ten a xente con risgas paralizadas dende hai meses e ele ten a xente en situación en canto a dependencia de exclusión. É dicir, mira, que non estamos falando únicamente das formas británicas parlamentarias, que o galla foran británicas. Estamos falando de outras cousas e tamén estamos falando da túa responsabilidade. Eu creo que é un debate que pode haber parlamentario, pero que na rúa, se escoitas a xente, asustaría este. Vostede cree que a xente non rexeita iso? Eu prefiro non decir o que escoito na rúa respecto a cuestións que a veces lle teño escoitado decir a xente a propio Xosé Manuel. Estuvo ben como se puxo, pero eso non é suficiente, diste. Bueno, e entón, que pasa? Bueno, a tamén rexeita unanimemente os políticos, Bueno, eu creo que eso creo que é un triunfo do sistema. Digo, é dicir, creo que é un triunfo do sistema establecer unha especie de homologación, porque as responsabilidades están prorrateadas. Eu sempre lembro a un amigo que sigue en estes momentos no proxecto do BNG, que cando ia nun concello do sur rural a facer campaña, e maiorías absolutas do Partido Popular e un concello onde imperaba o caciquismo, a xente dicía, bueno, se ao final sodes todos iguais, e el un día enfadouse e lle dixo, home, se somos todos iguais, repartan o voto, porque sempre van os mesmos. Quero dicir, as responsabilidades son diferentes, e eu coido que podes homologar a xente nas responsabilidades de goberno, pero non todos son iguais, porque senón, entón non hai solución. Nin todos son iguais, nin o Parlamento non vale para nada, non? Como dixo unha vez Yolanda Díaz, non? Que foi unha frase que deu moita polémica, non? Eu creo que o Parlamento é o órgano de máxima representación política do país, non? O que pasa é que sí que é certo que eu coido que as actitudes do goberno non están á altura do que deberá representar a institución. A semana que ven temos debate de política xeral. Vostede agarda algo desa cita? Bueno, agardo de que tanto Xosé Manuel como Yolanda e Agues sexan capaces de fixar unha posición crítica, e estou seguro que están á altura e que verdadeiramente represente a voz da praza no Palacio. Representa mellor a voz da praza Ague que as outras forzas da oposición? Non, eu non dou pins do Xabarín, pero polo menos o intento. Bueno, quedamos en tempo, pero quedan moitas cuestións, así que propóñolle que volva dentro dun tempiño para seguir analizando a actualidade. Sempre un placer estar aquí contigo e con vos nesta casa. Bueno, pois moitísimas grazas, Martiño Noriega, e moita sorte nesa asamblea que eu creo que se presenta convulsa. Veremos que pasa. Intensa. Intensa. Como rock and roll. Bueno, pois dela falaremos seguro aquí en Correo Televisión, estaremos moi atentos ao que pase nesa asamblea de Anova. Hoxe despedimos a Martiño Noriega, o seu coordinador nacional, con o noso agradecemento a todos. Grazas tamén por acompañarnos, vémonos dentro dunha semana para conversar como facemos sempre cos protagonistas da actualidade.